A biblioteca, Centro de Documentación e Información, está ubicada na céntrica rúa San Xoán Bautista, ao carón da igrexa parroquial e do Museo de Bergantiños, co que conforma con este último un equipamento cultural de grande relevancia. Ola, son Miguel Suárez e xunto a Paula García e Santiago da Viña somos o equipo de bibliotecarios da Biblioteca Municipal de Carballo. A primeira Biblioteca Municipal de Carballo abriu as súas portas no ano 1977 e daquela estaba sita no edificio do Concello, pero foi no ano 1997 cando a actual Biblioteca Municipal se trasladou ao edificio no que hoxe nos atopamos. Este fermoso e singular inmoble, construído entre 1996 e 1999, foi un proxecto de rehabilitación elaborado polo galardoado arquitecto José Manuel Gallego Jorreto, que se atopa nun anexo á antigua cárcere e xulgados de primeira instancia de Carballo. Como curiosidade, queríamos abosarmos esta ficha catalográfica correspondente a unha compilación de obras teatrais de Antonio Buero Vallejo e que foi o primeiro libro catalogado na biblioteca no ano 1977. A biblioteca é un espacio aberto a todas as persoas. Somos a entrada local ao coñecemento, proporcionando o desenvolvemento cultural e educativo dos grupos individuais e sociais. Debemos facilitar a participación, inclusión e información da cidadanía, sendo canles de intervención nas sociedades do coñecemento saudable e actuando como un axente esencial para o seu desenvolvemento sostible, para a realización persoal e do seu benestar, mediante o intercambio cultural e da promoción do compromiso cívico proactivo. Na Biblioteca San Xoán dispoñemos dunha ampla colección de libros para todas as idades, que constitúe un gran apoio para a educación, estudo, traballo, lecer e formación autodidacta das persoas usuarias. Unha das características máis salientables desta biblioteca, e da que estamos moi orgullosos, é a sección de fondo local, composta por centos de referencias relacionadas co Concello de Carballo, coa comarca de Bergantiños e coa Costa da Morte, o que converte a Biblioteca San Xoán nun centro de referencia a nivel supramunicipal para todas aquelas persoas interesadas na historia e curiosidades de toda a Costa da Morte. A esta biblioteca veñen desde familias con cativos que recollen lecturas para compartir na casa, pasando pola rapazada que precisa libros de lectura recomendados nos centros de ensino ou para realizar traballos, ata adultos que nos visitan a cotío para ler a prensa, levar as últimas novidades editoriais ou recuperar títulos clásicos da literatura universal. Pero, sobre todo, e dado o característico silencio que se respira, o noso público principal son estudiantes e persoas que traballan e estudan cos seus dispositivos electrónicos ou empregan os que temos aquí de uso público. Este arquivo é un arquivo institucional pertencente a unha administración pública, por suposto o Concello de Carballo, e estamos facendo un traballo de xestión documental producida pola institución. Traballamos a dous niveis, un a nivel interno, en colaboración coas oficinas municipais, recollendo a documentación, organizando, para logo volver a servila. Aparte, traballamos tamén paralelamente a nivel externo, pois atendendo a cidadanía. Os cidadáns acuden ao arquivo para solicitar aqueles expedientes non que teñen algún interés e se está tramitando no Concello. Outro tipo de cidadán que acude ao arquivo pois ven sendo a xente que está investigando, elaborando os seus libros e que veñen buscando o que é a documentación histórica. O arquivo está aberto de luns a venres en horario de atención ao público de 9 da mañán ás 13 horas, ubicado na planta baixa do que é o Concello, dando a súa saída e porta principal á rúa Colón. Algúns datos que poden ser de interese deste arquivo. Bueno, o arquivo está integrado no que é a rede de arquivos municipais de Galicia, traballa co cadro de clasificación do Servicio de Arquivos de Galicia, traballa ca aplicación de xestión
informática denominado Arca, e, bueno, imos avanzando no que é a descripción da súa documentación. A maiores, e como datos curiosos, que é o típico, ven algunha visita e preguntan cal é o documento máis antigo que tendes aquí. Bueno, pois decir que o documento expediente máis antigo data de 1813 e ven sendo o expediente de constitución do Concello, que chama a atención o feito de que non sexa San Xoán Bautista. A denominación en aquel momento da constitución deste Concello era Santiago de Sísamo, o sea que a capital en aquel momento non era Carballo, sino que era Sísamo. Por aqueles tempos, os electores o que elexían era un alcalde, 6 rexidores e logo a figura, o que chamaban un procurador síndico, que ven sendo actualmente, bueno, con algunhas diferencias, o que sería o defensor do povo. Temos sobre 10.600 unidades de instalación que conforman, trasladada a metros lineais, pois sobre 1.244 metros lineais. Dentro do que é o fondo e a maiores da documentación municipal, hai 2 legados importantes. Un legado post-mortem de Alfredo Brañas, con, bueno, todo tipo de documentación doado pola familia e depositado en este arquivo. E por outra parte, un fondo fotográfico importante, co que temos proxectos de futuro dirixidos a unha digitalización fotográfica, que é o fondo fotográfico Xanfraga. Bueno, estes datos son, por así decirlo, de alguna maneira perfilar un pouco o que, daros unha idea do que podedes atopar aquí. Este arquivo pertenece a unha nova concellería que se creou en esta última legislatura, e que é a Concellería de Arquivos, Bibliotecas e Normalización Lingüística. Esta concellería ten establecido un plan de desenvolvemento en varias fases, dado que o arquivo arrancou en moi mala situación. Non é moi mala, pero sí nunca se lle meteu man o que foron as instalacións do propio depósito, das propias salas. Agora mesmo, neste primeiro trimestre do ano, o arquivo acaba de renovarse a nivel cambio de chan, a nivel pintado de paredes, quitar humidades, novo mobiliario que tamén facía falta, e a maiores tamén se introduciron, se instalaron o que é un escáner, pensando en un equipamento informático, pensando nos investigadores que venían a consultar documentación e necesitan escanear para poder levar algunha copia. O plan de desenvolvemento que ten establecido a Concellería, a parte desta primeira fase xa recentemente rematada, pasamos á segunda fase. A segunda fase sería unha fase onde o obxectivo é incrementar e aumentar a difusión do que é o patrimonio documental depositado en este arquivo. A Biblioteca Rego da Balsa está situada no enclave do Rego da Balsa, que era unha braña que estuvo abandonada durante moito tempo. Está un pouquiño á marxe do núcleo urbano de Carballo. A día de hoxe, a zona da biblioteca tamén foi medrando e é un atractivo para a vila de Carballo, porque ao lado temos a pista de skate, temos o parque infantil e temos uns xardíns moi bonitos que podemos disfrutar todos. A Biblioteca Rego da Balsa foi deseñada no 2011 polo arquitecto Óscar Pedrós.
pero non se inaugurou ata o 24 de outubro de 2014. Entón, significa que fai xa unha década que estamos ofrecendo unha información accesible a todos os públicos. Trátase dun espazo atractivo e dinámico e accesible. Esta obra arquitectónica recolleuse nunha publicación de Xangai chamada Architecture Highlights, onde se recollen obras arquitectónicas moi destacables de todo o mundo. A Biblioteca Rego da Balsa non é unha biblioteca tradicional de estudo. Aínda que contamos con moitos postos de traballo e en horas baixas de actividades se fai agradable, xa que conta con moita luz natural. Somos unha biblioteca dinámica, con uns claros obxectivos. Queremos fomentar a lectura de entidades moi temprás e crear deste espazo un lugar de rutina diaria. Ofrecemos unha gran variedade de obradoiros e contacontos para as crianzas e buscamos as lecturas de gran interese para eles. Para os adultos, ofrecemos exposicións, presentacións de libros, proxeccións e charlas informativas, ademais dos concertos que se realizan no auditorio, onde a cultura, a música e a diversión comparten espazo. Na nosa biblioteca tamén podedes atopar a zona da hemeroteca, onde temos uns sillóns así moi cómodos para sentarnos e poder disfrutar do xornal. Tamén temos zona de revistas e, ademais, xusto ao ladiño, temos unhas mesas con equipos informáticos por se precisades vir a traballar, consultar calquera cousa na rede e que vos poden ser de utilidade. Mención especial tamén son os puntos de interese dedicados ás linguas estranxeiras. Outro punto de interese moi destacable é a sección de igualdade, que estamos convencidas que cada vez máis é para todos os públicos algo necesario. Co paso dos anos fomos creando pequenos recunchos que creemos que eran importantes para a nosa biblioteca. As lecturas adaptadas, escritas e graduadas segundo o nivel de aprendizaxe. Podemos atopar lecturas con letra de tamaño grande, lecturas en braille, con pictogramas ou audiolibros. Outro dos recunchos é o fondo local. É unha sección moi admirada pola poboación, xa que aquí ubicamos todos os materiais sobre Carballo, comarca de Bergantiños, Costa da Morte ou autores sobre esta zona. E as culturas urbanas, un centro de interese que xurdiu a partir da creación do skate park que temos ao lado da biblioteca. Creemos que era conveniente relacionar este espazo con lecturas para a mocidade. No primeiro andar da nosa biblioteca temos un espazo moi amplo que sirve para facer exposicións, pero xeralmente úsase como unha sala de estudo. E aí tamén atoparedes películas, música, tanto en formato CD, vinilos, que vos poden interesar. Ademais, temos a zona da banda deseñada, onde tedes títulos para adultos, xuvenil, infantil, e nesa zona ten un especial atractivo porque ten un mural cheo de caricaturas de banda deseñada que vos resultarán moi familiares e que foron deseñadas especialmente para a nosa biblioteca pola muralista Lidia Cambón, que pertenece a Carballo tamén. Contamos con un público moi variado, desde crianzas que se achegan coas súas familias a recoller e elexir algunha lectura favorita, tamén público xuvenil ou estudantes que fan uso do espazo para os seus traballos escolares ou as súas pesquisas, e tamén un público adulto que se achega frecuente, casi diariamente, para consultar as novidades, a información, os xornais ou algunha novela para esquecerse un pouco do mundo e disfrutala.